Chámome Rafael Rodríguez Villarino e son candidato á Secretaría Provincial dos Socialistas de Ourense. Encántame que a fachada do concello a ocupe un grafiti contra a violencia machista. E tamén me emociona o grafiti que honra a figura de Castor Sánchez Martínez, alcalde socialista de Amoeiro, asasinado cruelmente polos sublevados franquistas. Desde este fermoso espazo trasladarei a mensaxe da unidade e a ideoloxía á militancia de toda a provincia. Con el ilusionaremos a esta maltratada terra. Xuntos podemos conseguilo. Atrévete a sumar, atrévete a gañar. Nada volverá a ser igual.